Chámome Rosa e nacín no ano 1939, xusto ao final da guerra, e son a cuarta de cinco irmáns, tres mulleres e dous homes. Tiven unha familia moi boa, por eso este recordo adícollo aos meus irmáns, xa que de cinco que somos, todos emigraron menos eu, pero en especial a Herminda, que marchou para o Brasil no ano 1965 e non a volvín a ver. Parece imposible nos tempos que vivimos, levemos 43 anos sin vernos, pero por circunstancias da vida esa é a realidade. Se algún día chego a abrazala, a miña vida estará completa. Non nos temos que descuidar, porque eu teño 65 anos e ela lévame seis, así que non nos queda moito tempo. Na nosa casa non lembro pasar fame. Si que había que traballar moito. Tiñamos leiras para sementar millo, patacas e outras cousas que chegaban para todo o ano. Tamén tiñamos animais que nos daban parte dos alimentos e nos servían para traballar o campo. Naquel tempo, coas mazás facíamos sidra e cos viñedos que tiñamos asegurábamos a bebida para todo o ano. Era moito traballiño o que se pasaba antes no campo. Non é como agora, que hai máquinas para todo. Antes eran as vacas ou o cabalo os que turraban dos carros e dos arados, e nós tiñamos que ir a pé diante deles por camiños moi angostos. A pesar de ter que traballar moito, fun moi feliz na miña infancia e xuventude, de onde gardo bos recordos. Cando empezamos a buscar a vida fóra da casa, xa foi máis difícil. Meus irmáns máis vellos tiveron que emigrar como tantos outros. José xa morreu en Arxentina fai anos. Por certo, era meu padriño. A segunda, Manuela, sigue na Arxentina e a terceira é Herminda, que xa falei dela. En España estamos os dous máis pequenos, inda que o máis novo estivo en Alemania e tamén navegou. Agora está xubilado e vive ben. Despois deste pequeno resumo, teño que dicir que me sinto moi orgullosa dos pais que tiven, porque me educaron co exemplo e cariño que me deron sempre. E non quero despedirme sin dicir por que me quedei eu sin emigrar. Namoreime con 19 anos de Juan, un mariñeiro que navegou dende os 14 anos ata os 50. Eso foi o que me atou aquí.